sembra un cretino con una scarpa in faccia que non sa più cantare. En Ourense debutaba unha compañía galega de nome con sonoridade italiana, Il Maquinario. E mentres, en Santiago, a actriz Claudia Contín, máis coñecida como Arlequín, desvelounos os segredos das máscaras italianas. A primeira vista é unha conferencia, pero o espectáculo Os habitantes de Arlequinia convértese nunha viaxe polas distintas máscaras da comedia del arte clásica. La complejidad de todos los movimientos es más importante que propiamente la palabra. Esta representación, Os habitantes de Arlequinia, fixos en colaboración coa Escola Internacional da Comicidade. E que esta escola é un grupo de xente que busca darlle xeito á comicidade a través da figura do clown. Estes meses estánse a desenvolver nestes cursos en Galicia, así que nos entramos nunha clase para coñecer máis desta iniciativa. A comicidade é unha semente que levamos dentro desde o día que nacemos. De feito, a maior broma cósmica que hai na existencia é estar vivos. Vivir para morrer, ese é o primer gran chiste da vida. E se pode ensinar, sobre todo, a reconectar con esa capacidade, esa semilla, esa semente que traemos dentro, para non solamente ser profesional do teatro ou das artes escénicas, sino tamén para vivir, para estar conectados co sentido do humor, que é o sentido máis elevado que ten o ser humano. Non somos fracaso, non estamos de paso, non somos fracaso. Conectar é lembrar, recoller o tesouro dese neno, desa nena pequena que levamos dentro e desa capacidade de imaginar a vida, a utopía. Conectar é apoderarse da utopía que levamos dentro e convertila nunha forma de estar no mundo. A necesidade do vestido do rei, non? Pensamos que o caparazón, a armadura de fora, nos salva e é todo o contrario, nos pesa. Pero a xente que ven estes cursos e que traballa con nós, xente que decide quitarse ese vestido falso e tocarse a pel. No voy a pedir permiso para ser libre. A finais deste mes de outubro visita Galicia o Ballet Nacional Ruso.